O auditorio de Rianxo acolleu a presentación do libro Castelao, Construtor da Nación, de Miguel Anxo Seixas, un acto enmarcado no Maio Cultural. Miguel Anxo Seixas presentou a súa obra Castelao, Construtor da Nación, tomo 2, na Sala Arcos Moldes do Auditorio de Rianxo, no marco dos actos do Maio Cultural. A presentación contou coa presenza de Francisco Fernández Rei, profesor da USC e académico da Real Academia Galega, Juan Conde Roa, do Consorcio de Santiago, e o alcalde Adolfo Muiños, ademais do propio autor. Este é o segundo volume da biografía escrita por Miguel Anxo Seixas como un diario da vida cotía de Castelao, editada pola Editorial Galaxia, labor de toda unha vida dedicada á investigación, á recollida de datos e documentación. A obra está publicada polo Consorcio de Santiago. O Departamento de Publicacións. Un Departamento de Publicacións que empezou, que montou, digamos, o profesor Darío Villanueva, que despois foi director da Real Academia Española da Lingua, e despois quedei eu con este departamento, aparte de outros que había ali no consorcio. E dentro dese departamento de publicacións hai 6 bibliotecas e unha delas pues, publicamos o volumen de Miguel Anxo. Son 3, é unha oferta que nos fixo a Editorial Galaxia, e este ano salirá xa o terceiro volumen. Tamén se publicou doutro rianxeiro vixinte de Manuel Antonio a edición facsimilar de 4 a 4 con Editorial Alvarellos. Pero bueno, do libro, quizás despois xa falará un pouco Miguel Anxo. Estou, desde logo, moi contento, creo que eso saiba tamén o alcalde, por estar nesta vida. Castelao, Construtor da Nación, trata do meniño rianxeiro, o rapaz emigrante retornado, o debusante e o pintor autodidacta, o médico entregado, o ilustrador que se vale de debusos de humor para concienciar os galegos, funcionario, o profesor de debuso, o membro das Irmandades da Fala, o escritor e o artista. Naceu nela a idea de facer unha tese de doutoramento. E así, durante prácticamente 20 anos, preparou esa tese. Tal como di na introdución do volume 1 de Miguel Anxo, candou buscando nos areais da historia deses restos de quen foi Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. Buscamos a traxetoria, as derrotas e as crevas dese naufraxo. A parte de manexar moita información escrita ou artística que atopou, tanto digital como impresa, el entrevistou xente que en vida coñeceu e tratou a Castelao, entre outros galeguistas como Pousa Antelo, Fernández del Riego ou Diez Pardo.